estamos coordinados, dúas consellerías, e sobre todo tamén coordinados coa representación política de A Mariña e cos profesionales para facer o gran proxecto que creo que é necesario facer aquí. Os tempos van a ser, pois, eu creo que curtos, ¿no? Tal como se anuncia para a entidade tan importante de obra. É moi importante as reunións que estás tendo xa desde fai un tempo o xerente xeral Ramón Ares con a xerente Carmen de aquí, con os profesionais, para tratar de minimizar, como decía, pues, lóxicamente as molestias que va a haber durante este tempo e tamén pequenas modificaciones non significativas no proxecto, pero sí que melloren na actuación do día a día de todos eles. Por eso, creo que hoxe é un gran día, para felicitar, como digo, a todos os veciños da... oportunidade de estar aquí en Burela para ver in situ esos traballos para avanzar na redacción do proxecto construtivo da primeira fase de ampliación do Hospital de Burela. Son traballos xeotécnicos para coñecer totalmente as condicións do terreo e, polo tanto, definir axeitadamente os elementos construtivos. A empresa que está a redactar este proxecto é a adxudicataria tamén das obras, porque acollémonos a ese procedimento que concurso de proxecto de obra para mellorar este hospital o antes posible. A Axencia Galega de Infraestructuras licitou as obras por encomenda de Sanidade, polo tanto, eu creo que é un exemplo de esforzo e colaboración entre os diferentes departamentos da Xunta de Galicia, unhas obras que supoñen unha ampliación do 30% da superficie total do hospital, melloras sustanciais na asistencia sanitaria e tamén que contempla actuacións complementarias á área sanitaria, como son os aparcamentos. Prevense unha execución de 210 plazas de aparcamento e tamén durante a execución das obras, para minimizar as molestias, tamén habilitaremos en dúas parcelas aquí próximas un número similar de plazas de aparcamento.